O acordo fragouse onte á noite, xa case de madrugada. A dirección de Clesa puxo sobre a mesa unha serie de modificacións respecto á primeira proposta de ampliación da xornada de luns a sábado. Comisións Obreiras e a UGT asinaron xa onte o preacordo, pero a CIGA decidiu agardar a que fosen os traballadores os que o ratificasen hoxe en Asamblea. Aí é onde entra, digamos, a diferenciación. Nos como CIGA consideramos que se debe esperar e agardar previamente a falar, digamos, coa Asamblea e con todo o personal afectado e logo asinar ese preacordo, se así o deciden os traballadores. Entre as novidades, a medida pasa de ser indefinida a ter agora unha duración de 2 anos. Tamén se amplía o complemento por disponibilidade en días festivos de 45 a 60 euros. A medida inicialmente está comunicada aos traballadores como indefinida e a empresa agora di que vai a ser por 2 anos. E logo despois o plus de traballo en festivos ampliou de 45 a 60, pero o que é o traballo de sábados mantén igual o complemento que inicialmente mantivo. Son esas dúas medidas as únicas que puxo encima da mesa. A CIGA acepta a proposta ser apoiada pola maioría do cadro de persoal, con todo considera insuficiente. Se conseguiu un pequeniño avance, unhas pequeniñas melloras grazas ás mobilizacións e a esa convocatoria de folga, pero se debe de manter, digamos, esa presión á dirección da empresa porque as traballadores afectados a comunicación individual xa está lanzada, está en plazo e é o contrato novo. Se agora facemos nós esa asinatura dese acordo, se a empresa o incumple, causa unha inseguridade xurídica a futuro para os traballadores que acepten. A Central Nacionalista xa anunciou que a folga prevista para o día 2 queda desconvocada.